Ourense tiene ya 391 centenarios. La provincia se consolida así como la más longeva de España. El PSOE ve intereses personales de Jácome en la Praza de Abastos de Aponte. Recalcan que sus ansias por abrirla no pueden hipotecar un proyecto estratégico para la ciudad. La exposición alrededor de Universo Beatle, plato fuerte del programa de actividades de la ICC Week en la jornada de hoy. Bienvenidos a Noticias Ourense. A continuación les contamos estas y otras noticias. Ourense, la provincia más longeva de España, bate récord y ya tiene 391 centenarios. El incremento constante de personas de 100 años o más consolida el papel de Ourense como la Okinawa española. La provincia pierde población y lucha por mantener la barrera de los 300.000 habitantes. Actualmente tiene 303.984. Pero tiene cada vez más extranjeros. Son ya casi 40.000 los nacidos fuera de España que viven en Ourense. Y también tiene la tasa de población centenaria más alta de toda España junto con Soria. Así se desprende del análisis de los datos de la estadística de padrón continuo del Instituto Nacional de Estadística, que refleja que la cifra de personas con 100 años o más en la provincia sube hasta 391, con datos de 1 de enero de 2022. Las mujeres son mayoría, 291, frente a los hombres, un total de 100. Es la cifra más alta de la historia y supone un crecimiento de 17 centenarios en un año, precisamente uno de los más difíciles para la gente más vulnerable con motivo de la pandemia. En 2021 eran 374 los centenarios ourensanos, en 2020 367 y en 2019 347, lo que dibuja una progresión imparable y demuestra la longevidad de la sociedad ourensana. Este crecimiento consolida a Ourense como referente de la longevidad en el mundo y lo pone cada vez más cerca de la isla de Okinawa, en Japón, que ostenta el mérito de tener a los habitantes más longevos del mundo, según National Geographic, junto a la isla de Cerdeña. O PSOE de Ourense indagará os intereses persoais, económicos e electoristas de Jácome coa licitación da Praza de Abastos da Ponte. Defenden que as ansias do alcalde por abrila non poden hipotecar un proxecto estratégico para a cidade. Os socialistas tiveron acceso ao expediente de licitación da xestión da Praza de Abastos de Aponte e comprobaron que se lle notificou á licitadora un prazo de enmendas para arranxar a solicitude e poder optar á xestión. Esta notificación realizouse o 12 de abril e remataba o pasado día 22. Aseguran que as eivas non foron corrixidas. Denuncian que o procedemento arroxa sombras, xa que non só pola solvencia económica da licitadora ou pola súa falla de experiencia no sector, senón porque afloran intereses comerciais e persoais de Jácome. Pero sí sospeitamos, porque xa non sería a primeira vez que pasa, que o alcalde, que tamén está contemplado nos pregos, que esa licitadora terá que asumir o investimento de case 200.000 euros para abrir a praza, que o Concello, neste caso o alcalde, que irá asumir eses cartos con diñeiro público de todos os cidadáns, salvando a licitadora de que teña que facer investimento que a todas luces é imposible. O Grupo Municipal lembra que Jácome comprometeuse no seu día a abrir a Praza de Abastos da Ponte nun prazo de 90 días desde a súa chegada á alcaldía, pero xa van case 3 anos. As ansias de Gonzalo Jácome de abrir esta plaza non poden hipotecar un proxecto estratégico para esta cidade. E dende o Partido Socialista non imos admitir que ninguén faga negocio con isto, nin que se explote dunha maneira irregular un mercado que ten que ser clave. Todos queremos que se abra, pero ten que abrirse conforme a legalidade e con todas as garantías de que este aberto para a vindeira década. Non hai ningún tipo de responsabilidade neste modo de actuar e preguntámonos que vai facer unha vez máis o Partido Popular, toda vez que ahora mesmo a concelleira Sonia Ogando vai ser a responsable de comercio, entonces cae agora na súa área de responsabilidade precisamente abrir ou non abrir esta instalación. Todos sabemos que é unha situación que non pode perdurar, lóxicamente, e ademais non pode perdurar cando sabemos que o alcalde está facendo algún tipo de negociación fora de foco para intentar sacar adiante un proxecto que ve que é imposible levar adiante.
O deputado popular Celso Delgado fixo un balance deste primeiro trimestre de 2022 en materia de infraestructuras, repasando todos os asuntos pendentes do goberno con Ourense. Celso Delgado, o deputado popular no Congreso por Ourense, denunciou hoxe os atrasos e a falta de compromiso do Goberno central coa provincia en materia de infraestructuras. Comezou falando da situación viaria, con dúas autovías programadas pero en stand-by, a A76 e a A56. A única estrada neste momento en obras na provincia de Ourense é a estrada de circunvalación do Barco de Valdeorras. É a conexión entre a Nacional 120 e a Nacional 536. Une Sobradelo e o Barco de Valdeorras. Esta obra eu estiven na posta da primeira pedra. Foi en setembro de 2019. Para facer 5,6 kilómetros había un prazo de execución de 3 anos, que vence en setembro do ano 2022. Esta obra tiña nos orzamentos xerais do Estado do ano 2001 a cantidad consignada de 22,8 millóns de euros. Pois ben, esta obra está absolutamente parada desde hai moitísimos meses. Esta obra só ten executado o 8,9%. Fixo un repaso tamén polos servizos ferroviarios, reclamando fundamentalmente que se reúna a Comisión de Seguimento da Intermodal para poñer en marcha todas as actuacións que están no convenio. Están ustedes dando conta nos medios de comunicación os problemas que se están a presentar en bastantes ocasións no cambiador de anchos de Taboadela, como consecuencia pois dos movimentos de tráfico que hai e dunha serie de circunstancias técnicas. O tren ten que entrar en Ourense no futuro por unha variante ferroviaria nova. Para eso é necesario que os trenes Abril sexan entregados dunha vez por todas por parte da empresa fabricante Talgo a Renfe e que remate o proceso de homologación. Tiñan que estar entregados o pasado ano 21, eso non foi posible. Agora o compromiso é que esos trenes cheguen neste verano e nos estamos encima de que eso sexa unha realidade. E volta a International Week o campus de Ourense despois de 2 anos cancelada pola pandemia. Esta actividade reúne a 120 persoas de varios países de Europa, a India e de Estados Unidos. Dende este luns ata o venres 29, a Facultade de Ciencias Empresariais e Turismo do campus de Ourense celebra unha nova edición, a 10ª da súa International Week. Nela, o alumnado e profesorado do centro compartirá cunha dúcia de estudantes da Universidade Alemá de Bremerhaven e profesorado de 11 países unha semana de actividades académicas, culturais e sociais. Actividade que reúne alrededor de 120 persoas volve a palestra despois de 2 anos en celebrarse debido á pandemia. Achegadevos a esta comunidade internacional, se podedes, levadeos ás vosas casas, que coñezan as familias, que coñezan a cidade de verdad, e demais aló do campus universitario, vale? Facedesles chegar que Ourense é unha cidade, é unha provincia, e que este campus é un campus absolutamente amigable, inclusivo, que celebra a diversidade, non é que a respetemos, é que a celebramos, facedme chegar as vosas consideracións para que esta festa, noutras outro ano, pois, se eu sigo por aquí, pois poda ser mellor. Nesta edición participa un centenar de alumnos e alumnas, 12 de Alemanha, e o resto dos diferentes graos da Facultade Ourensá. A cita conta con 18 docentes de ademais de Ourense, Alemanha, Portugal, Lituania, Letonia, Croacia, Turquía, Finlandia, India, Romanía e Estados Unidos. Ao longo da semana, os asistentes compartirán un intenso programa de conferencias a cargo do profesorado participante, no que se abordarán temas tanto do ámbito turístico como empresarial, prestando moita atención á interculturalidade, a facer o alumnado consciente das diferentes interculturais, da diversidade para orientaros cara a unha cidadanía global. Esta tarde inaugurábase unha das xoias desta 8ª edición da ICC Week, a exposición ao redor do universo Beatle, unha mostra que se presenta como a máis completa das feitas nunca en España. E, polo tanto, é, sin dúbida, unha magnífica oportunidade
nunha edición na que estamos a falar de iconos da cultura, iconos da música, pois teríamos que estar a falar dos Beatles e aquí vemos todo o que xenerou, non só musicalmente, non só culturalmente, tamén socialmente, en calquera outra esfera que se pretenda analizar. Auténticamente números un hoxe a día de hoxe, despois de que apareceran nos 60, é increíble que 4 rapaces de Liverpool con pouco menos de 20 anos pois fixeran cousas que hoxe en día son auténticos clásicos. Dubido moito que cousas que se estén compoñendo hoxe e coas dificultades que había daquela teñan vixencia dentro de 60 ou 70 anos e, polo tanto, pois creo que Ourense está en disposición de ofrecer unha exposición única. E, polo tanto, a ICC Week pois vai a ter a posibilidade de contar cun atractivo enorme que seguramente durante as próximas semanas pois fará de Ourense un lugar máis visitado e, polo tanto, para nós satisfacción absoluta e o éxito eu supoño que está garantido, pero dirémolo no remate da mesma con número de visitantes, estou seguro de que así será. Agradezo a Chema, que é o comisario da exposición, pois a implicación que tivo dende o primeiro momento, o mimo con que trata todas as pezas que forman parte desta exposición. Vamos a falar de pezas personais que perteneceron aos Beatles, desde instrumentos musicais hasta prendas de roupa, algunha icónica como o kimono que utilizou Lennon no vídeo de Imagine, contratos de cancións, entradas, unha cuestión que, como dixen antes, estamos a falar, e creo que non vai haber dúbida, da mellor exposición ao redor deles que se ten feito en España. Por lo tanto, para nós ser capaces de facer isto pois é unha cuestión de verdadeira satisfacción. Y estoy muy contento de que se vea un poquito más a los Beatles, que últimamente estaban un poco en decadencia a nivel de conocimiento por el público en general. No, yo no me considero coleccionista. Lo que pasa es que me gustaría, siempre me gustó entrar en el mundo de los Beatles. Como no pude tocar con ellos, pues es una forma de acercarse a ellos. Es un poco simple y friki si quieres, pero es la forma de acercarte a ellos, tener algo de ellos. A Consellería de Igualdade do Concello de Barbadás presentou un programa centrado na inserción laboral das mulleres, especialmente daquelas que se atopan en situación de vulnerabilidade. É o programa Rosalía. O Concello de Barbadas pon en marcha o programa Rosalía, unha iniciativa dirixida a mulleres en situación de vulnerabilidade, un servizo personalizado de orientación e asesoramento laboral. Este programa Rosalía nace nun momento de cambios, de dificultades, de moitos retos para o conxunto da ciudadanía, sobre todo para as mulleres que temos moitos desafíos sociais e económicos aínda para andar. O programa é unha grande aposta da Consellería de Igualdade do Concello de Barbadás, pois vai dirixido a todas as mulleres e o que pretende é fomentar as habilidades laborais e persoais, as competencias, as capacidades e a autoestima de todas as mulleres que vades e van participar neste programa. Tratase de mellorar a inserción laboral destas mulleres, a súa empregabilidade e participación, incrementando tamén a súa autoestima e ofrecendo motivación e asesoramento personalizado, ademais do seguimento da evolución de cada unha das participantes. É dicir, é unha tutorización completa, é un programa integral desde o principio hasta o final, cunha formación, cun asesoramento e cun tratamento individualizado con cada unha de vos, con diferentes profesionais que traballarán ao longo deste tempo. O Centro Cultural Marcos Valcárcel acolleu a presentación do libro La transformación de unha ciudad, Ourense, 1880-1936. Unha publicación da catedrática de Historia da Arte María Victoria Carballo Calero. O presidente da Deputación, Manuel Baltar, participou no Centro Cultural Marcos Valcárcel na presentación do libro La transformación de unha ciudad, Ourense, 1880-1936.
Unha actualización do traballo que a propia autora, a catedrática de Historia da Arte Contemporánea da Universidade de Vigo, María Victoria Carballo Calero, publicou a mediados dos 90 do pasado século. No seu momento, constituímos o Consello Asesor de Publicacións, que valora todas as propostas que teñen que ver coa difusión das cuestións que atinguen a Ourense e, evidentemente, ese Consello non tivo dúbida alguna en que recuperar este traballo pois era, sin dúbida, facerlle un favor aos ourensáns de hoxe e aos ourensáns do mañá. Ao longo de máis de 200 páxinas, a historiadora fai unha primeira aproximación á sociedade, á política e á cultura do momento, repasa a transformación urbanística e arquitectónica de Ourense e establece unha serie de conclusións que xiran en torno á evolución da cidade, desde o formalismo da etapa de fin de século ata as aproximacións ás tendencias modernistas da primeira década do século XX. Que a revolución nos medios de transporte, sobre todo, a chegada do ferrocarril, que se estuda con detenimento aquí, o cambio de alumeado, pero sobre todo a incorporación dos vehículos a motor van ser determinantes para a vida. Somos Refuxio é unha exposición itinerante que pretende visibilizar a realidade das persoas refuxiadas e que se concibe como un proxecto educativo. Forma parte da campaña Refuxio de Esperanza, que Misión Salesianas puxo en marcha para sensibilizar sobre este desafío que nos interpela. Mostra o compromiso coa acollida, a protección, a promoción e a integración das persoas refuxiadas. Presentes en todas as etapas do seu camiño acompañando, escoitando, educando, xogando, creando espazos seguros 24 horas, 365 días ao ano. En Amencer, cada trimestre temos un acto solidario e este trimestre, que chamamos a campaña de axuda a países empobrecidos, queremos facer unha exposición que conseguimos de Misión Salesianas e de a ONG JID, Jóvenes de Desarrollo, unha 10 paneis sobre o mundo dos refuxiados. Vivindo o que estamos vivindo, a guerra de Ucraína, vivindo o que estamos vivindo desta realidade, creíamos que era interesante que os rapaces reflexionasen, descubrisen todo este mundo dos refuxiados. É unha exposición original, creativa, son 10 paneis de cartón en que hai unha gran foto e hai datos que explican non solamente o que pasa en Ucraína, porque é unha exposición xa de hai un ano, sino o que pasa co mundo dos refuxiados en todo o mundo. Y esto ha sido todo, nos despedimos. Les dejamos con Susana Bayo y la información meteorológica. Hasta mañana. As cousas non son como rematan, son como comezan. A base de todo é o esforzo, o traballo. A base de todo está na casa. Na cociña, como no deporte, o importante é a base. Aceites Abril, unha base de ouro. Y entonces pues habrá pues diferentes equipos de toda Galicia, ¿vale? Tenemos 3 o 4 equipos de La Coruña, uno de Vigo y el resto de aquí de Ourense. Y entonces desarrollaremos la competición pues todo lo que es la mañana del sábado, para después ya por la tarde jugar lo que son semifinales, ¿no? Finales y determinar los campeones. Esta semana están visitando las instalaciones los diferentes colegios para jugar, ¿no? Y conocer esta práctica deportiva, y para nosotros pues resulta un evento fenomenal poder desarrollarlo aquí, porque incluso estamos intentando potenciar incluso este tipo de competiciones a nivel nacional. As cousas non son como rematan, son como comezan. A base de todo é o esforzo, o traballo. A base de todo está na casa. Na cociña, como no deporte, o importante é a base. Aceites Abril, unha base de ouro.